Quen pasou por aquí agora? Comenzamos. Xa estamos en hora, non? O digo porque falta voz. Pois nada, damos comezo logo a Xunta de Goberno para dar conta dos acordos adoptados no día de hoxe e poñerme a vosa disposición para aclarar calquer cuestión dos acordos adoptados en Xunta de Goberno ou outras cuestións que logo querades plantexar. Dentro dos puntos hai un punto de recoñecemento extrajudicial de crédito para posibilitar o abono do que é o custo do transporte público no que vai do ano 2018 no Concello de Santiago, que é de 3.314.000 euros no que levamos de ano, e hoxe acordouse abonar polos servicios prestados ao transporte público. E logo hai un punto número 3 que é unha corrección de erros nun contrato do Servicio de Auditoría dun proxecto europeo para os cales se captaron fondos, que é o Atlantic Social Lab, que foron uns fondos para permitir cofinanciar os orzamentos desa oficina técnica necesaria para desenvolver o programa tamén Smartiago de fondos europeos, baixo o cal conveniamos con varias universidades o inicio dos traballos. Non é unha exixencia ter esta oficina técnica. Hubo un recurso no seu momento porque se entendía que era moi exixente e que eso excluía moito os posibles licitadores, e o que se fai é anular o procedimento e coa vontade de a semana que ven ou dentro de 2 semanas de volver a levar a licitación ese servicio de oficina técnica. Logo temos varias licencias de segregación, posterior agrupación na Sionlla e de segregación división no Camiño dos Vilares, o punto 5 e 6, e tamén o punto 7, aprobación inicial dun proxecto de urbanización do polígono 40 do plan xeral que se ubica no lugar da Rocha, e que era unha demanda xa de hai moitos anos. O que facemos hoxe é a aprobación inicial dese proxecto de urbanización do polígono 40, que ainda ten que ter ahora todas as tramitacións con autorizacións sectoriais e autonómicas. Logo hai tamén unha dación de contas, unha subsanación de erro no que foi o programa de fomento, regeneración e renovación urbana e rural do Plan Estatal de Vivenda 2018-2021. Sabedes que solicitamos fondos para ese programa de vivenda, e o que se fai é unha subsanación dun erro material en esa solicitude. Hai tamén a posta a disposición no punto 9 da Axencia Galega de Infraestructuras e da Consellería de Infraestructuras do Viario Municipal para a execución do proxecto denominado Mellora e Integración Paisaxística das entradas dos Camiños de Santiago. Estamos a falar da actuación no Tambre, en concreto da fase Tambre 1, no que adoptamos o acordo de poñer a disposición da Consellería o viario e as infraestructuras para que poidan executar o que sería unha actuación que vai dende o polígono do Tambre até o cementerio. Logo hai tamén a recepción de obras dunha actuación que fixemos financiada conxuntamente coa Diputación e co Consorcio, que foi a restauración e mellora dun traxecto do itinerario fluvial de ponte a ponte polo río Sarela. Ven esta restauración a sumarse aos máis de 10 kilómetros postos a disposición dos veciños no río Sar, e supoñemos que nas vindeiras semanas teredes a ocasión de visitar o tramo rehabilitado cando menos con Xanduro, que foi a persoa que impulsou neste caso esta recuperación. A idea é, unha vez que se fixo toda a actuación no SAR, que xa se chegou á zona de Conxo, hai vontade a través das mesmas actuacións que fixeron posibles os 10 kilómetros de continuar ata a zona da Rocha e de recuperar toda a zona do Sarela, do cal ainda só temos este tramo executado, para xerar ese cinturón verde en torno aos dous ríos máis importantes da cidade, como son o Sar e o Sarela.
Logo temos unha proposta da área de María relativa á recepción, o inicio do expediente de recepción de varias obras, en este caso de obras para execución da pavimentación en Busto, e o que se fai é iniciar a recepción da mesma. Prorrógase, como figuraba no contrato tamén, no punto 12, o contrato de Servicio de Prevención de Riscos Laborais para o Concello de Santiago e os seus traballadores por 57.800 euros IBE engadido por un ano. E hai unha proposta tamén do Departamento de María para iniciar a contratación dunha obra demandada, que son as obras de ampliación do patio e dotación do parque infantil no Colexio Quiroga Palacios, o que se fai iniciar a licitación por 77.200 euros, é o tipo co que sae a licitación por unhas obras que xa levan tempo agardando no Quiroga Palacios e era un compromiso deste goberno. Logo hai tamén o que é a resolución de discrepancia de dúas licitacións xa rematadas, que son contratos ponte de mantemento, tanto para o servicio de execución no punto 14 de rede viaria como o servicio de Rozas. Estamos a falar de dous contratos que teñen un tipo de 100.000 euros máis IVA e que van a ser contratos ponte hasta chegar aos outros grandes contratos que figuraron nos orzamentos, están tamén en licitación e que van a atender tanto o tema de desbroces como de pavimentos. O motivo é non quedar sin contrato de mantemento mentre non acaba de licitarse os grandes contratos e tanto o punto 14 como o 15 é xa autorización para asinar ambos os dos contratos que xa están adxudicados por un tipo de 100.000 euros máis IVA. A liquidación do Programa Municipal de Conciliación de Nadal 2017 por 13.700 euros. Hai tamén a aprobación das bases de convocatoria da 11ª edición dos Premios Educa Compostela que se organizan conjuntamente con Nova Escola. Hai tamén unha autorización para unha prórroga dun dos proxectos que entraran na convocatoria das subvencións de cooperación e desenvolvemento, son Arquitectos Sin Fronteiras, por unha actuación e amplíase o período para poder justificar a actuación que están a facer. Hai tamén o inicio de licitación a través de Rafa Pena do expediente de obras para a dotación de equipamentos de ocio en Lavacolla. Estamos a falar dunhas actuacións vencelladas ao lecer e ao parque infantil que se van a ubicar na parroquia de Lavacolla, e o inicio de licitación de 74.600 euros con IVA. E deuse conta tamén da asinatura do convenio que asinamos esta semana co Eido Coluns, co Conselleiro de Política Social, para a cesión dunha parcela en Fontiñas e a construción dun centro de residencia de persoas maiores. Logo, dentro dos temas de urxencia, o que hai unha resolución tamén de discrepancias por reparo relativa a unha cantidad que ten que abonar o Concello Consorcio polo que son a xestión das escolas infantís vencelladas ao Consorcio, que non son de xestión directa, de San Roque, Tambre, tras do Parlamento. Coido que a cantidad é un pouco superior aos 100.000 euros e iso ven a ser a colaboración que hai co Consorcio para o que é o funcionamento destas escolas que están consorciadas e que non dependen directamente do Concello, estas escolas infantís. Dase conta tamén no punto 2 de todas as actividades venciadas a Festa do Deporte, cun orzamento lixeramente superior aos 70.000 euros. No punto 2 e no punto 3 axudícase unha parte desos custos para un servicio que era o que tiña que ir a contrato aberto, que é o Servicio de Dotación de Infraestructuras, Logística, Persoal e Sinaléctrica para o desenvolvemento do evento, que da Festa do Deporte por 38.000 euros IVA engadido. Hai tamén unha proposta do Departamento Jorge Duarte relativa a un convenio de colaboración coa Xunta de Galicia a través da Consellería de Infraestructuras e Vivenda e o Concello de Santiago para a execución dunha parada de autobús na rúa Clemente Fernández Sarela. É unha parada que vai a darlle servicio aos funcionarios e as funcionarias que de alguma maneira traballan venciadas a Xunta na zona de San Lázaro, nas dependencias administrativas da Xunta de Galicia, para poder de alguma maneira evitar os problemas que había de aglomeracións ca parada dos autobuses e poder organizar e ordenar a chegada dos autobuses de moitísima xente, funcionarios e funcionarias que traballan nas dependencias da Xunta. Hai unha renuncia a unha titularidade dunha caseta na praza de Abastos e hai
a adxudicación do que era a operación de préstamo a longo prazo que figuraba nos orzamentos de 2018 para financiar investimentos por unha cantidad de 3.600.000 euros que hubo que sacar a concurso e que foi adxudicada ao BBVA. E iso é todo. Así que, algunha pregunta sobre estas cuestións? E se non hai, calquera outra pregunta que querades facerme, póñome o voso dispor. Ou algunha aclaración? E se non hai, falamos da Supercopa, se queredes. Os equipamentos en Lavacolla para ocio dos orzamentos participativos, onde se van a... Vencellado ao Centro Sociocultural. É un parque infantil, supoño que no seu momento xa foron presentarase un parque infantil e non sei se hai algún tipo de estructura maiores de lecero deportiva, pero están vencelladas a carón do Centro Sociocultural. Foran unha das cuestións dos orzamentos participativos que se irán elexidas. Deste ano? Do ano pasado, entendo, non? Nos orzamentos deste ano? Sí, nos orzamentos deste ano, pero foran elexidas no proceso do ano anterior. Sempre se aplican no ano seguinte, cando hai disponibilidade orzamentaria. Sí, se non tens outra pregunta. Eu quería pedir unha valoración da situación no Concello da Coruña, onde o pleno pídelle a dimisión a dos seus concelleiros e o alcalde. Bueno, xa teño feito ao longo da semana, non? Eu creo que o clima preelectoral tamén o condiciona todo e o que teño feita máis alá de entrar nunha cuestión de fondo que descoñezo, unha valoración positiva do que foi o propio escrito e a propia posición persoal de Xulio Ferreiro, non? Recoñecendo que existirán errores, recoñecendo un propósito de enmenda para que estas non se repitan no futuro unha cuestión tan sensible como son plans de vivendas vencelladas a acción social, non? Pouco máis podo facer por descoñecemento da casuística local. Descoñezo. Sempre. E a Marea Atlántica tamén. Non pode ser de outro xeito. Eu quería preguntarlle por un momento que houve onte no pleno municipal de aquí. Sí. Referencia a Rafa Peña, que, bueno, fixo un comentario de cara a quen se encargará de xestionar o tema do contrato de mantenimento de cara ás próximas eleccións, que vostede quiso matizar logo. Sei que ata a semana que ven non vai dicir se vai ser ou non candidato outra vez, pero que estaba na ronda de contactos co seu equipo de goberno. Quería saber que tal están indo, se pode adelantar. Bueno, entendo que o comentario de onte de Rafa estuvo contextualizado un pouco polo anuncio que fixo Manuel Martínez, o concelleiro do Partido Popular, non? Eu creo que en ningún momento, e a min constame, que Rafa Peña se autoexcluíra, non? Da participación nunha futura candidatura. O que pasa é que ele é consciente, primeiro, de que ten que haber disponibilidade persoal miña, tamén de moitos concelleiros e concelleiras, e logo que nos non somos cesaristas, que o proceso, unha vez que amosemos ou non amosemos disponibilidade, ten que ir a un proceso de primarias e de elección de lista, non? Porque así funcionamos no espacio de Compostela aberta. Eu non lle dou maior trascendencia, porque se non teño constancia de que non haxe disponibilidade de Rafa Peña en continuar, non? E creo que foi máis, bueno, unha derivada da declaración que fixo o concelleiro Manuel Martínez, que nos deixou a todos un pouco sorprendidos, e que aproveitamos tamén para recoñecerlle a valía na corporación, porque é certo que ten un perfil moi técnico na área económica, na que, bueno, aporta cuestións ao debate e ten sido unha persoa de rigor no que o debate político máis alá das diferencias, non? Entón aproveitamos para recoñecelo, pero no caso de Rafa, non sei se ele se deu por aludido ou non me din por aludido. E si, a semana que ven anunciaremos. Supoño que será seguramente nesta rolda de prensa ou baixo outro formato, pero e todavía non rematei a rolda cos concelleiros. Alguna cousa máis? Bueno, pois nada, disfrutade da fin de semana, se vades ao básquet, berrade moito para que gañe a Supercopa Obradoiro. Que dijo Rafa?